Imos falar agora da xestión das contrasinais. Xa sabemos que as contrasinais é un dos puntos principais cando falamos de usuarios e cando falamos da seguridade nas contas de usuario. Hai tres xeitos de protexer as contas de usuario relacionadas coas contrasinais. Unha sería as políticas das contrasinais, vale? Que podemos configurar certos requerimentos como a duración de contrasinal, a longitude, etc. Outras serán as políticas de bloqueo de contas, que o que permite é configurar cando se bloquea unha conta do usuario, vale? Cando escribe o contrasinal no sitio correcto, por exemplo, varias veces. E outra sería as políticas de contrasinais granulares, que o que permiten é especificar políticas de contrasinais e de bloqueo de contas a nivel de usuario e de grupo. Vale? Tanto as políticas de contrasinais como as políticas de bloqueo de contas se configuran a través de GPOs, vale? Veremos máis adiantes. As políticas de contrasinais granulares se configuran dende a ferramenta que xa vimos, que é dende usuarios e equipos de Active Directory. Ímoslo con esta última, vale? Imos continuar con esta ferramenta que levamos vendo, a de Centro de Administración de Active Directory, vale? Entón imos a Xílgaro, vale? O noso dominio, e non vemos a opción, pero prememos aquí na flechiña, imos a System, e dentro de System hai un apartado que se chama Password Settings, Password Settings, e non pon máis Password Settings, bueno, Container, que pon aquí arriba, vale. Unha vez estamos aquí dentro, co botón dereito damos a novo, e podemos darlle unha configuración de contrasinal, vale? Vamos a ver algún destes campos. Primeiro que nos aparece é o nome polo que identificaremos esta restricción, esta configuración, vale? Podemos poñer calquera, neste caso, temos o nome do dominio e falamos de administradores, vale? Máis cousas das que volvemos a falar, a procedencia. Isto ten que ver coa prioridade, vale? Temos de 10, canto máis baixo é o número, se supón que máis prioridade vai ter. Podemos tamén exixir unha longitude mínima de contrasinais, vale? Un tamaño convencional poden ser 8 caracteres. Despois temos o historial de contrasinais, número de contrasenas que se recordan. Isto querería dicir que deberíamos, se queremos repetir contrasinal, vale? Deberíamos utilizar antes 24 diferentes, vale? Esta parte de aquí, as contrasinais deben cumprir cos requisitos de complexidade, ten que ver, pois, que ten que requisitos clásicos, non? Ten que ter mayúsculas, minúsculas, números e signos de puntuación. Estes dous puntos de aquí están relacionados coa vixencia, é dicir, que non se pode cambiar a contrasinal, hai mínima e máxima, vale? Non podes cambiar a contrasinal antes de X días e tes que cambiar a contrasinal como máximo, o sea, a partir destes días, cando chegues eses días, terías que cambiar obrigatoriamente de contrasinal. Esta parte de aquí ten que ver co bloqueo de conta, vale? Que podemos dicirlle que se o usuario mete 5 veces mal o contrasinal, a conta quedará bloqueada durante 30 minutos, perdón, que o pon aí. Isto suele facer pois, para evitar ataques de forza bruta, é dicir, ataques pois eso, que con probas de diccionario, o que sexa, continuas, vale? Deste xeito, pois, se evitan esas peticións masivas de entrada. Outro punto moi interesante é ver a quen se le aplica. Eu puxenlle aquí o nome, pero, isto é simplemente un identificador, vale? Isto non conleva nada, pero o que podo dicirlle é que eu quero asignarlle aos administradores do dominio, fixadevos que fixe unha búsqueda, vale? Para non teño que escribir todo, é mellor que o complete el que nós, vale? Entón, neste caso, quero aplicar estas restriccións para os administradores do dominio, vale? Imos comprobar que todo isto é correcto, vale? Aquí, dentro do dominio, en Users,
buscamos o usuario administrador e aquí na opción de ver configuración de contrasinal vemos que aplicouselle a todo o que acabamos de facer, vale? O nome, a precedencia, todo o que acabamos de... As restriccións a configuración que puxemos aplicouselle a este usuario que o administrador coincide con o administrador do dominio. Agora só nos quedaría probar que todo isto funciona. Entón, se lle damos a Control-Alt suprimir, vale, e dicimos cambiar contrasinal, vale, poñemos NBA 1, 2, 3 punto, e vamos a poñerlle, pois, NBA 1, 2, NBA 1, 2, 3 punto, NBA 1, 2, 3 punto. Fixadevos que di, non se pode establecer a contrasinal, bueno, proporcionado, non é a contrasinal que cumpre os requisitos de longitude, complexidade, etc. Vale? Así que, xa vimos as políticas de contrasinais granulares.